Imos ver unha panorámica moi xeral da literatura galega despois de 1936. Eu sempre digo que a literatura son textos, non son nomes de obras, autores, datas, etc. Pero debido ás circunstancias especiais nas que estamos, imos polo menos ver isto a modo de petiscos, a modo de entrantes, para que nos soen polo menos algúns nomes a través deste vídeo nuns minutos. Imolo ver dividido en sete apartados, empezando por unha panorámica xeral da literatura de posguerra, para despois ir vendo un a un a poesía e a prosa en diferentes etapas, ao mesmo para rematar ao final co teatro. O encadramento na historia xeral da literatura témolo que ter claro, non? Este esquema xeral de lírica medieval dos séculos XII a XV, séculos escuros entre os séculos XVI e XVIII, o rexurdimento no século XIX e despois o que máis estivemos vendo durante este curso, que foi todo o do grupo Nós toda esa época, incluídas aquí neste caso tamén as vanguardas poéticas as que lle dedicamos bastante tempo na clase. Pois agora empezamos unha nova etapa que sería ata a actualidade, desde a posguerra, desde despois do ano 1936 ata a actualidade. É unha etapa moi ampla na que hai diversas etapas, pero imos intentar resumilo o máis posible. Despois do ano 1936, despois da Guerra Civil, a situación de Galicia na posguerra podemos resumir en que os principais escritores e escritoras e intelectuais foron perseguidos e silenciados e os seus órganos de expresión foron prohibidos. Tres palabras claves son represión, prohibición e silenciamento. Suspendeuse a publicación da revista Nós, esa revista que deu lugar ao grupo Nós, creada en 1920, pechouse a editorial Nós, que publicaba os libros en galego que estaban publicando aquí, prohibiuse a publicación do xornal A Nosa Terra, que era o órgano de expresión das Irmandades da Fala, o Seminario de Estudos Galegos foi clausurado, ese órgano de estudo creado en 1923. Escritores e intelectuais foron ou ben asasinados ou silenciados ou obrigados a exiliarse. Vemos aquí gráficamente a través destas dúas obras de Castelao, a derradeira lección do mestre, co asasinato de Alexandre Bóveda, ou isto que representa tamén co así aprenderán a non ter ideas, o asasinato por mor das ideas, o que obrigou a xente a ter que fuxir daqui pola maneira de pensar. Durante a ditadura franquista tamén houbo aquí literatura e resistencia cultural. A primeira obra en galego que se publica despois da Guerra Civil é o poemario Cómaros Verdes, e publicase no ano 1947. É unha obra de Aquilino Iglesia Alvarín. A partir desa data, comeza a haber paseniñamente algunha actividade cultural, entre a que destaca a creación da editorial Galaxia no ano 1950. Arredor desta editorial créase grupos de intelectuais que comezan a publicar as primeiras publicacións de libros e demais. Nestes anos, o galeguismo adotou un papel de resistencia cultural ao franquismo, deixando de lado a loita máis política. Pero moita xente, como vimos, foi obrigada a marchar ao exilio. Os principais países que acolleron exiliados galegos foron os de Latinoamérica, aínda que tamén Estados Unidos ou algúns países europeos, aínda que a capital do exilio galego foi Buenos Aires, onde se instalou o núcleo formado alrededor de Castelao e onde se constituíu o Consello de Galiza, que foi unha especie de goberno no exilio. Os intelectuais e políticos que tuveron que marchar aquí por mor das súas ideas crearon unha especie de goberno no exilio, e iso é o Consello de Galiza. O exilio e os centros galegos convertéronse en núcleos de resistencia e promoción cultural con iniciativas como a edición de xornais e revistas en galego ou a creación de editoriais. Tamén se puxeron en marcha grupos teatrais ou emisións de programas de radio e divulgación da lingua e da cultura galegas a través deses centros e desas asociacións. Un dos máximos dinamizadores culturais no exilio en Buenos Aires foi Luis Seoane, un nome moi importante nesta etapa, un nome co que temos que quedar. Algúns outros nomes da creación literaria no exilio, isto é durante a ditadura, pero que se viron obrigados a marchar, son, por exemplo, na poesía, Luis Seoane, como vimos, que non só foi poeta, sino dinamizador cultural en xeral, pois Luis Seoane e Lorenzo Varela, na narrativa nomes como Ramón de Valenzuela, Antón Alonso Ríos ou Silvio Santiago, e no teatro Castelao, no que nos tivemos xa bastante, Castelao e tamén Luis Seoane. Imos falar agora brevemente da poesía entre eses anos, entre 1936 e 1976.
A agrupación de poetas en xeracións sempre é algo discutible e ten algo de arbitrario, pero en xeral podemos falar de tres xeracións poéticas durante a ditadura franquista. Por un lado, a xeración de 1936, formada por autores que viviron a Guerra Civil, a promoción de Enlace, que son autores que eran nenos durante a Guerra Civil, polo tanto non a viviron como tal, pero viviron as súas consecuencias, as miserias da posguerra, e por outro lado unha terceira xeración, que é a denominada xeración de 1950 ou das festas minervais, que é a última xeración que escribiu durante a ditadura. A primeira xeración da que falamos, a de 1936, destacan algúns nomes como, por exemplo, Aquilino Iglesia Alvariño, a obra Cómaros Verdes, que foi a primeira publicada en galego durante a ditadura, nomes como Xosé María Díaz Castro, co seu poemario Nimbos, ou como Celso Emilio Ferreiro, con unha poesía moito máis social, poesía comprometida, e con nomes como, por exemplo, Longa Noite de Pedra. A promoción de Enlace, esa formada por persoas que eran nenos ou nenas cando durante a Guerra Civil, destacan nomes como Antón Tobar ou a recentemente falecida Luz Pozo Garza. A terceira das xeracións poéticas é a xeración de 1950 ou das festas minervais. Aquí poden destacar algúns nomes como Xio Novoneira, como Manuel María, como Xoana Torres, como Bernardino Graña ou como Xosé Luis Méndez Ferril, do que tamén falaremos posteriormente. Con respecto á prosa nesta etapa, a narrativa en galego comeza a recuperarse na década dos anos 50 despois da creación da editorial Galaxia, e as primeiras correntes temáticas da prosa da posguerra son unha narrativa continuadora do que facían os membros do Grupo Nós. Nesta liña está a primeira novela en galego publicada na posguerra, que é A xente da Barreira, do autor galardoado coas letras galegas neste ano, Ricardo Carballo Calero. Tamén unha narrativa fantástica na que se reflite un mundo idealista e ficticio. Destaca nesta liña Álvaro Cunqueiro, con obras como Merlín e Familia ou Seu vello sin volverse ás illas, e, por outro lado, unha narrativa realista, centrada nunha Galicia máis rural, de costumes, crenzas, paisaxes. Aquí destaca, por exemplo, Ángel Fole, con obras como A luz do candil ou Terra Brava, e en parte tamén o noso Eduardo Blanco Amor, que lle dá nome ao noso instituto. Aínda que neste caso moito máis centrado nun realismo social e na crítica tamén á sociedade franquista, con obras como A Esmorga ou Xente ao lonxe. A partir da década dos anos 60, a prosa vai se renovando con novas técnicas e novas temáticas, e nace o que se denomina nova narrativa galega. Esta nova narrativa galega caracterízase polo emprego de técnicas narrativas innovadoras, usase, por exemplo, o monólogo interior, a narración obxectiva, a técnica epistolar para contar cousas. Tamén destaca pola súa renovación temática, falase agora de existencialismo filosófico, de realidade de pesadelo, aparecen nas obras temas como o sexo e a violencia. Hai tamén unha ruptura da linearidade temporal, desaparecen en moitos casos a sucesión lóxica dos feitos e destacan técnicas como feedback ou moitas outras. Destaca nas súas obras, principalmente novelas e tamén relatos, espazos urbanos, deixase, polo tanto, o mundo rural e a maioría das novelas ambientanse en espazos urbanos, en cidades, polo tanto, e hai novos tipos de personaxes. Fronte ao personaxe heroe, aparecen agora personaxes inadaptados, marxinais, escuros, etc. Os principais autores da nova narrativa galega que podemos destacar son, por exemplo, Xosé Luis Méndez Ferrín, María Xosé Queizán ou Carlos Casares. Un autor aparte que é tamén desta época, pero que non o podemos encaixar exactamente na nova narrativa galega, ainda que sí comparten parte técnicas desa nova narrativa galega, é Xosé Neira Vilas. Cultiva unha narrativa máis realista na que combinan xeitos tradicionais, pero mesturados tamén con algunhas técnicas da nova narrativa. Unha obra fundamental de Xosé Neira Vilas é Memorias dun neno labreo. Pasamos xa a falar rapidamente da narrativa a partir do ano 1976. A prosa, despois do franquismo, caracterízase en primeiro lugar pola proliferación de autores e autoras. É moita máis xente que comeza a escribir e, ademais, incorporándose moitas mulleres. Como vimos ata agora, a maioría dos nomes que foron saindo foron nomes de homes. A partir deste momento comezan a incorporarse moitas máis mulleres escritas. Tamén hai creación de novas editoriais, nacen moitos proxectos editoriais
que permite a publicación de moitas máis obras, ao haber máis obras, máis autores, hai polo tanto tamén máis variedade de temas, máis variedade de estilos, créanse moitos premios literarios, isto permite, por un lado, darlle visibilización ao que se está facendo, e por outro tamén incentivar a escrita, que comece a haber novos autores e autoras con ese incentivo dos premios, e incorporase a literatura galega ao ensino, que permite maior difusión, maior coñecemento, máis lectores e lectoras, etc. Podemos falar de algunhas tendencias, como as que imos ir vendo simplemente para citar algúns nomes, como pode ser a narrativa policial ou a novela negra, onde destacan nomes como Carlos Reigosa, Pedro Feijó, Diego Ameixeiras, Domingo Villar. Destaca tamén unha narrativa máis urbana, experimental, onde se poden citar nomes como Suso de Toro, como algunhas obras de Manuel Rivas, como Xosé Borrazás, como Yolanda Zúñiga. Tamén comeza a haber bastante narrativa histórica, onde podemos citar máis que autores se cadra obras concretas, como pode ser a Resistencia, Os Aneiros, as Rulas de Bacunin de Antón Ribeiro Coello, O Lápiz de Carpinteiro de Manuel Rivas, Agosto 36 de Xosé Fernández Ferreiro, entre moitísimos outros. Abunda tamén unha narrativa fantástica, só propoñer algúns exemplos, pois Darío Xoán Cabana, Xosé Miranda, Begoña Camaño. É unha narrativa de aventuras, onde hai nomes como Mailar Alexandre, o propio Xosé Miranda, Xavier Alcalá, e importantísimo tamén a narrativa infantil ou juvenil moi destacada, non? Só algúns exemplos son desde Xosé Neira Vilas, que xa falamos antes, a autores máis recentes como Xavier Pelocampo, Agustín Fernández Paz, Pina Casal de Rei, Leticia Costas, xa digo, entre moitísimos outros. Vemos tamén rapidamente a poesía galega desta etapa, a partir de 1936, e xusto nese ano, xusto no 1936, un libro que marca un cambio de tendencia é publicado. Cara a poesía social, realista e o redescubrimento das posibilidades da linguaxe. Ese libro é Con pólvora e magnolias, de Xosé Luis Méndez Ferrín, autor que tamén na narrativa vimos na nova narrativa galega, por exemplo, non? Con pólvora e magnolias. Tamén neste ano é o nacemento do grupo poético Rompente, un grupo poético que reivindica unha atitude vanguardista para a poesía galega, e destacan nomes como Antón Reixa, Manuel Romón, Alberto Aventaño ou Afonso Peixegueiro, por exemplo. Na década dos 80, as principais características son a preocupación estética polo que se crea, tamén certo culturalismo na poesía, e tamén experimentalismo, e hai moita máis variedade poética. Sinalo aquí algúns nomes de poetas vivos e vivas, como poden ser Miguel Anxo Fernambello, Manuel Rivas, Xosé María Álvarez Cácamo, ou a veciña de Culleredo, Pilar Pallarés, ou outros nomes de autores ou autoras que xa non están vivos, como poden ser Los Pereiro ou Xela Arias. Na década dos 90 hai unha atitude, destaca unha atitude rebelde, inconformista a través da poesía, hai tamén un maior dominio da linguaxe, un tratamento renovador de temas clásicos, e mestura de xéneros e menor peso dos formalismos estéticos. E destaca aquí tamén a importancia dos recitais, da poesía xa non só escrita, sino transmitida a través de recitais, maioritariamente nos bares ou principalmente iso a través de bares e pubs. Aquí podemos citar algúns nomes, entre moitísimos outros, como son María Lado, Carlos Negro, Chus Pato, Yolanda Castaño, Lupe Gómez, Olga Novo ou Marta da Costa, xa digo, entre moitos outros. As tendencias poéticas máis actuais de hoxe en día están baseadas, por un lado, na consolidación do que se fixo nos anos 90 e dos propios autores, a continuidade deses autores e autoras que estaban escribindo nos anos 90, pero con incorporación de novas voces, de novos poetas que comezan a escribir. Hai tamén unha interrelación e incorporación do audiovisual e de novos formatos á poesía, xa non só videopoemas, que tamén, sino moitas outras técnicas, incluso conjugación con redes sociais e con outros moitos fenómenos que teñen que ver coa tecnoloxía, e tamén abundancia de temas e estilos. Por último, dúas pinceladas sobre teatro e narración oral. O teatro actual
destaca pola cantidade de compañías teatrais que son as que posibilitan que haxa representacións teatrais, non? O teatro non é texto escrito, é texto para a posta en escena, e iso faise a través das compañías teatrais. Destaca tamén a figura do autor, director, actor, isto é, unha persoa que fai todo iso ao mesmo tempo. É quen escribe a obra, é quen dirixe a súa posta en escena e incluso participa nela como actor. Aí, xogando ese papel, destacan nomes como Manuel Lourenzo, Roberto Vidal Bolaño, Kiko Cadaval, Cándido Pazó, etc. Hai un relativo apoio institucional na programación e difusión de representacións, hai representacións tanto de textos propios como de adaptacións de textos internacionais, pero feitos en lingua galega, vinculación tamén co audiovisual, participación deses propios autores, directores, actores que o fan ao mesmo tempo a través, por exemplo, de series ou de películas ao mesmo tempo que no teatro. E ocupa un lugar destacado o teatro infantil. En moitos casos, teatro de pequeno formato é tamén vinculado ao auxe da música infantil en galego. E por último, unha pincelada sobre a narración oral. A narración oral mantívose sempre en Galicia de maneira espontánea e con transmisión familiar. Os contos, as historias, contábanse por parte de nais, pais ou avós e avós que se transmitían aos fillos ou aos netos. Na actualidade, esa transmisión familiar perdeuse e a narración oral está máis próximo ao espectáculo, está máis próximo ao teatro. Os contos contanse en escenarios ou na televisión ou en bares a través de monólogos, etc. As temáticas tamén se foron actualizando e algúns narradores e algunhas narradoras orais que podemos destacar hoxe en día, entre outros, pois son nomes como de Kiko Cadaval, Cándido Pazó, Paula Carballeira, Carlos Blanco, Celso Fernández San Martín, etc. E destaca tamén a narración oral infantil dirixida a nenos e a nenas. E ata aquí estes petiscos de historia de literatura galega de 1936 ata a actualidade para que polo menos nos soen algúns nomes, aínda que xa digo, é simplemente unha pequena introducción, uns petiscos a partir do que nos temos que introducir nos propios textos que, como digo, a literatura son textos orais ou escritos, pero textos.